Que noite máis oscura, Está moi oscuro isto. Vamos a ir a Pontareas. Vale. Temos que marcar máis cousas ali. Mira, hay una persona ahí. Sí, anda así. Vamos a parar. Está sola aí. Vades para Pontareas? Sí, sube. Menos mal que nos pasamos por ali, porque si non pasabas aí toda a noite. ¿De dónde eres? Non me lembro. Podes parar aí? Non está! É verdade! Pero onde se meteu? A saber. Abriu a porta? Mira! Ostras, vámonos de aquí.